Hallelujah, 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 hallelujah. Well, your faith was strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof. Her beauty. Bom dia, companheiros e companheiras. Imos presentar o Festival de Nadal. Para comezar o festival, Educación Infantil representará unha paixolina. Xa chegou Nadal. Un fortísimo aplauso para eles. Acompañados de diálogos. Un forte aplauso.
o meu faraliño. Cantiga popular alemá que se canta a 11 de novembro por nenos que marchan ás procesiones. É unha festa que se anticipa a chegada do Nadal. Un fortísimo aplauso. Toda a xente da aldea fixera os seus traballos. Os nenos dormían. Non se vían estrelas, pois o ceo estaba atoldado. Parecía que quería chover. Se escoitaba o vento zoar entre as árbores, entrando nas casas, por debaixo das portas, entre as fiestras. Deus te salve María, xa eres de gracia, o Señor está contigo. Oh, que sordo é ese? Acoba, María, vas concebir e vas ter un fillo a que lle pondrás por nome Xesús. Será chamado o fillo da Deus. Aquí tens as caras do Señor, paga se viste unha súa palabra. Por aqueles días saiu un edicto. Farás un censo de todas as persoas. Todos terán que inscribirse, cada un na súa cidade. Tamén Xosé María subiron desde a cidade de Nazaret a Belén. Alguén nos pode axudar? Que vai? Que quere? Quere algún cuarto valero? Nós, aquí só queremos xente importante. Ánimo, Xosé, xa toparemos onde pasar a noite. Ali hai unhas lavandeiras, preguntaremos. Boas señoras, saben se algunha pusela por aquí? Sí, por ese camiño adiante, a esquerda tocará alguna. Dirache esa cara, a verdade que das moita pena, é moi tarde, está todo escollado. Eu vi a moi longe, de contrario, faría suma con o meu cuarto, a meu filho. Alguén nos pode axudar? Quen é? Está dormido, despertada. Se ve que está no leito, San Xosé, a miña muller está a pique de traer a copa menino. Queríamos un pouco para descansar. Fora de aquí, non teño tempo para pensar o que está vostede. Camiñando, atoparon unha pousada. Ai, Xosé, que mal me atopo, vai mal. Alguén nos pode axudar? Traer un cuarto valero? Non teño plata de mundo. Máis alá, que vos non me trae la breva. Máis pastor. Tiene que darme.
moita calor. Eu traerei-vos un pouco de leite das miñas ovellas. Moitas grazas, boa señora. Non podo máis, José. Ata aqueles chegou o anxo do Señor. Eres ti? Acordades, traemos unha boa nova. Hoxe, na cidade de David, naceu o Salvador, o Mesías, o Señor, altivadero que foi con os carros e detamos unha corte a varón dos animais. Pois iremos todos xuntos a Belén, a ver o que está a pasar ali. Pescador, coñece o non? Non, só me digo a pescar para levar sentar a casa. Que sucede? Naceu o noso Salvador, o Fillo de Deus. Sí, vou con gosto, levarei esas froitas en pescaría. Eu quedarei cuidando dos animais. Ide rapidiño e da miña parte dade un biquiño. Marchan todos a Belén e atópase cunha panadeira. Boa señora, podería indicarnos a maneira de escoger a chave de Salea? Sí, pero que non vou, porque quero levar as froitas e non as sacar. Pois iremos todos xuntos. Ao chegar ao lugar, cada un ofreceulle os seus agasallos. Eu ofrezo esta mellor ovelha do traballo. Como me dicen que sí. Eu ofrezo estes peixes frescos a mellor calidade. E eu ofrezo estes vasillas de non sacar. Moitas grazas polos vosos agasallos. Desde Oriente chegan tres sabios chamados os Reis Magos. Seguindo a luz dunha estrela, chegan a un castelo. Onde está o rei? Onde está o rei dos xudíos? Vimos a estrela e queremos chegar a adorar. A escoitar aquilo, o rei Herodes púxose moi nervoso e xuntou a todos os príncipes dos sacerdotes e preguntoulle se coñecían o lugar. Dicían que o Mesías nacería en Belén de Xudea. Vamos de Oriente, id a Belén. E cando puedes, mandamos un aviso, o seu tamén quere ir a dar. Despois de escoitar a Herodes, marcharon os reis seguindo o camiño que os levaría ao lugar do nacemento do Mesías. Eu ofrezo ouro como rei. Eu ofrezo incienso como Deus. Eu ofrezo comida como homem. Os reis quedaron a dormir moi preto dali. En soños, unha voz avisounos de que non lle contasen nada ao rei Herodes, porque o quería matar. Se sodes homes de ben, non debería de voltar polo mesmo camiño. Herodes quere matar. Os magos voltaron ao seu país polo outro camiño, sen dicirlle ao rei en que lugar de Belén estaba Xesús.
desexos de paz, amor e felicidade. Terceiro de primaria, que interpretará coa flauta doce Nadar na miña cidade. Un aplauso para ele.
convivencia. O Observatorio da Convivencia encárgase de que pagades moitas saídas, que estedes sempre axudando ao cole, aos compañeiros, verdade? Entón vamos a entregar os premios aos alumnos e alumnas que axudan no comedor, na biblioteca, no servicio de desayunos, verdade? Sí, Borja, sí. Vale, mirade, vamos a empezar polo comedor e vamos a chamar e entregarlle o diploma como coordinadora do comedor a Natalia López. Aplausos. Daniel Piñeira. Sara Urbano. Nicolás Rodríguez. Nuria Ponce. Nuria. Aisa Fuentes. Paula Rodríguez. Cristina Criado e Tareixa. E tamén vamos a conceder un premio a un alumno que colabora moito mentras os demais estamos comendo no comedor, verdade? Que é David Lara.
coordenador do equipo de dinamización da lingua galega do centro. Me pasaron uns premios para as mellores cabazas do San Maín. Pero esta actividade levase facéndose moitos anos, xa cando era coordenador profe Manuel, polo que eu penso que é Manuel quen debe entregalos. Manuel, ven aquí. Lola do Pico, tamén de terceiro. Lucas González de cuarto. Dani Calveno de cuarto tamén. Laura Rodríguez. Sexto de primaria, Alejandra. Estes foron os premios, como dicía o profesor, das cabazas do San Maín. Un aplauso para eles. aos alumnos que fixeron as tarxetas de Nadal. Lembrades, vai entregar os premios. Buenos días. Paula Castillo, 3 años. Paula Castillo, 3 años.
primaria. Segundo de primaria. Lois, tercero de primaria. Alicia Rodríguez, cuarto de primaria. Cuarto de primaria. Blanca, quinto de primaria. Blanca. Tareisha, sexto de primaria. Fernández, sexto de primaria. Muchas gracias y feliz Navidad. Coral, que se vayan preparando para las campás, acompañada con piano, clarinete e oboe. É unha versión galega da cantiga do ucraniano Mykola Leontovich, Choral of the Bells, composta no ano 1914. Un fortísimo aplauso